Os bombeiros de Pontevedra volven ao pleno para reclamar ao goberno local un incremento do cadro de persoal para evitar que as quendas queden por debaixo dos mínimos e non ter que facer horas extra de xeito obrigatorio. Foi o PP quen interpelou o Executivo local sobre as medidas a tomar para garantir a seguridade e a saúde dos bombeiros. Que tal, saúdos? Ese foi precisamente un dos momentos máis tensos desta sesión plenaria. Vémolo de contado, despois dos titulares. A AMPAS Santa Uxía do Ceipo Grupo de Ribeira remite un escrito recentemente nomeado Director Territorial de Educación. Pídenlle a Santiago Freire que teña en conta as demandas de mellora no centro que xa lle foron transmitidas ao seu antecesor, pero que quedaron sen resposta. Vilagarcía anuncia un novo plan de asfaltados cun importe de 550.000 euros que botará a andar despois do verán. Avanzouno o alcalde na visita aos traballos que se executaron na rúa Marxada, que era a derradeira actuación que se incluiu dentro do plan de asfaltados de 2025, dotado con 335.000 euros. A Deputación de Pontevedra entrega as primeiras axudas ás agrupacións de protección civil. Foron 22 as beneficiadas por esta nova liña de achegas posta en marcha polo goberno provincial, dotada con 100.000 euros. Lousame lánzase a conquista das letras galegas 2027. O Concello presenta oficialmente a campaña Cernadas de Castro 2027, coa que busca promover a candidatura do cura de Fruíme ás letras galegas. No ano que se cumpren 250 anos do seu pasamento, buscarán reivindicar a súa figura como precursor do galeguismo. E volve Ponte Andadas e faino ademais cunha proposta a dar a volta a Pontevedra. Os organizadores teñen preparados 8 roteiros que apostan pola combinación de saúde, patrimonio e sostibilidade. O ano pasado participaron máis de 1.400 persoas. Asuntos que tratamos de contado aquí nas Novas do Día en Canal Rías Baixas. Comezamos. Antes de nada, denunciado un local da zona TIR de Vilagarcía por venda de alcohol a menores. A Policía Local e a Policía Nacional investigaron o establecemento hostaleiro logo da denuncia dun particular que advertira destes feitos. E a Garda Civil, a través do subsector de tráfico da Coruña, está a realizar unha campaña especial de vixilancia e control de motocicletas. O obxectivo deste operativo, que se desenvolverá en diversas estradas da provincia, é intentar reducir a alta sinistralidade viaria que se dá neste tipo de vehículos. Os axentes porán o foco especialmente en detectar posibles condutas de risco dos motoristas. Segundo informaron fontes do Instituto Armado, durante a pasada fin de semana detectáronse numerosos excesos de velocidade, algúns deles próximos a constituir delito contra a seguridade viaria. Así mesmo, ademais da velocidade, os axentes intensificarán os controis de consumo de alcohol e drogas, así como tamén adiantamentos antirregulamentarios e o respecto das distancias de seguridade. Os bombeiros de Pontevedra regresan ao pleno municipal dende o Salón da Casa Consistorial. Os seus representantes volveron reclamar ao goberno local un incremento do cadro de persoal para evitar que as quendas queden por debaixo dos mínimos e non ter que facer horas extra de xeito obrigatorio. Foi o PP quen interpelou ao Executivo local sobre as medidas a tomar para garantir a seguridade e a saúde dos bombeiros, un dos momentos máis tensos da sesión plenaria. Dende o público e tras unha pancarta co lema Bombeiros en loita pola túa seguridade, os bombeiros de Pontevedra volveron pedir máis efectivos pro parque municipal. E que recoñeceron os xulgados que hai unha cantidade insente de horas extraordinarias que xa non son extraordinarias, son estruturais, e o goberno único que fixo foi transformar esas horas extraordinarias en ordinarias. Eu creo que en España 1.800, creo que son as horas 40 semanais, son as horas que se traballa. Bombeiros de Pontevedra traballan 1.874 horas. A maiores nomeas, se nos nombra forzosamente a facer
por riba desas ordinarias, horas extraordinarias. Hai moitos compañeros que están superando as 2.000 horas ao ano. Calculan que para que todas as quendas do parque estean correctamente cubertas, o cadro de persoal debería duplicarse. Actualmente conta con 39 bombeiros que consideran insuficientes. Hai 3 turnos solo con 13. Pero iso se contamos que traballan os 365 días do ano. Se lle das os descansos e ainda así facendo 1874, realmente, sen vacacións nin nada, solamente están 8. Con que marchen doses 13, solo 2 de vacación, xa estamos 6, nos mínimos. Solo con 2 de vacacións. Non te poñas enfermo, non te cases, non teñas un fillo. Precisamente a interpelación do PP ao BNG sobre as medidas a tomar para garantir a seguridade e a saúde dos bombeiros foi un dos momentos máis tensos da sesión plenaria. Por favor, silencio, que xa hai representantes que están falando por vos. Falan os concelleiros e as concelleiras. Segundo a concelleira Pepa Pardo, os problemas do Parque de Bombeiros Pontevedrés son estruturais e o Concello non está a tomar medidas e reclamou a Eva Villaverde, edil responsable de persoal, que cese do seu cargo. ¿Sabe durante el año 2025, de 365 días, durante cuántas guardias se operó por debajo del mínimo? 150. Si fuesen una empresa privada ya estaban ustedes cerrados. Eso desde luego. Y condenados. Su política de personal, y especialmente en este caso con el Servicio de Extinción de Incendios, es de abuso e imposición. Villaverde, pola súa banda, defendeu a xestión do goberno local no que os bombeiros se refire e insistiu en que o cadro de persoal está ben dimensionado. E que non existe ningunha norma legal ou de calquera outro rango que marque absolutamente ningún mínimo. O que hai, efectivamente, é unha recomendación interna nosa de manter un mínimo de 6 bombeiros ou 6 efectivos por garda. Quéreme vostede dicir que dende 13 ou 14, con 13 ou 14 bombeiros, non se é posible de cubrir un mínimo de 6. Quéreme decir vostede iso? Eu creo que sí. A AMPA Santouxía do Ceipo Grupo de Ribeira remite un escrito ao novo director territorial de Educación. Pídenlle a Santiago Freire que teña en conta as demandas de melloras no centro que xa lle foron transmitidas ao seu antecesor, pero que quedaron sen resposta. Son moitas as demandas que a AMPA Santouxía do Ceipo Grupo de Ribeira ten trasladado á Consellería de Educación nos últimos meses sen obter resposta. Confían en que o cambio na dirección territorial co nomeamento de Santiago Freire supoña un punto de inflexión para conseguir esas tan necesarias melloras para o centro, polo que xa teñen solicitado unha xuntanza co novo responsable provincial. Neste escrito que mandamos ese pola mañán, lembrándolle todo eso ao novo director provincial, tamén o convidamos a vir a visitar o colexio, lle tendemos a man para acompañalo e para explicar nós in situ as necesidades que temos e as poda haber, e tamén ter esa reunión con el, que como xa sabedes, pois foi demandada ao anterior xefe territorial desde o ano 2019, a Indalecio, tamén a inspectora, e a pesar de que estiveron aquí visitando o colexio, estiveron co claustro, estiveron ca dirección, en ningún momento nos quixeron recibir, e polo tanto, pois, lle tendemos a man e lle pedimos ao novo xefe territorial, ao novo director provincial, se nos quere recibir, se é aquí, pois millor, visitando o cole para que lo vexa. Se temos que irnos a Coruña non temos ningún inconveniente en facelo. Ademais das necesidades de persoal, sobre todo no que respecta a especialistas en pedagogía terapéutica e audición e linguaxe, demandan unha serie de reformas nas instalacións, como a sustitución da cuberta do anexo de infantil, a envolvente térmica do edificio principal, o pintado da fachada ou a rehabilitación integral da antiga comisaría. Sabedes que temos unha necesidade premiante da realización desas obras, como son a mellora integral do edificio da Bella Comisaría, que é necesario para ter novos espacios, sobre todo para as especialidades. Tamén estamos reclamando xa dende fai tempo o que é a reforma da coberta de infantil, que se ve perfectamente que necesita unha reforma premiante. A pesar deso, lóxicamente, é un estado no que ten, non reviste ningún tipo de problema. Nos encargamos desde a AMPA unha inspección externa de un aparellador para ver que a estrutura estivera en condicións, xa está, simplemente é que, bueno, hai que mellorala pola parte de fora, cambiar un pouco a tella, limpala e todo este tema. O mismo pedimos para o edificio principal, que necesita, como sabedes, pois mellorar a envolvente térmica de todo o edificio, esa reforma integral, un pintado exterior, o mismo coa pista deportiva e co pabellón polideportivo, o muro do peche.
Agardan que as súas propostas teñan mellor acollida por parte do novo director territorial que polo seu antecesor. Continúa o debate en Vilagarcía arredor da perda dos fondos do segundo plan extra da Deputación para a rúa Aduana do Carril. Pro PP Vilagarcián, quedarse en esta subvención demostra que o goberno de Alberto Varela está esgotado e cun grave problema de xestión. Lo más triste de la situación actual es la falta de responsabilidad política y el victimismo constante. Cuando algo sale mal, el señor Varela nunca asume sus errores y siempre busca a quien echarle la culpa, y los culpables siempre son los de fuera. Utiliza a los técnicos como escudo y los deja mal públicamente para salvar su imagen, que asuma sus responsabilidades y que de una vez pida disculpas a los vilagarcianos. Os populares consideran inaceptable que se perdan subvencións por non preocuparse polos proxectos. Como exemplos, a voceira do PP citou os 2,5 millóns de euros dos fondos EDUSI, os preto de 100.000 do skatepark ou esta achega provincial do plan extra para a rúa Aduana. Lamentou que o goberno local empregue os técnicos municipais como escudo, deixándoos quedar mal públicamente para salvar a súa imaxe, dixo. Ana Granja apuntou que os técnicos fan o seu traballo e que son o alcalde e o seu equipo os que teñen a obriga de supervisar, xestionar e dar a cara. Pola súa banda, dende o goberno local, apuntan que en ningún momento puxeron en dúbida a profesionalidade dos técnicos e insisten en que as novas directrices políticas dadas polo PP deben ser a causa dos novos modos dos que fai gala a Deputación no actual mandato, onde a falta de colaboración, a ausencia de respecto institucional e mínima cortesía no proceder son a norma, segundo apuntan dende Rabella. Consideran que os argumentos dados pola Deputación para excluir a Vilagarcía do plan extra, apuntando que o do Carril era un proxecto básico non executable e que faltaba documentación, son mentiras e falsas verdades. E o Concello de Vilagarcía fixo hoxe balance do seu plan de asfaltados. Este luns o alcalde visitou os traballos que se executaron na rúa Marxiada, en Sobradelo. Era a única actuación que quedaba pendente de executar dentro deste plan levado a cabo ao longo do 2025, cun importe de 335.000 euros. No caso desta vía tamén se incluiu a renovación da rede de saneamento. A intervención supuxo tamén a instalación de medidas de calmado de tráfico para mellorar a seguridade na zona. No que vai de mandato, o goberno local actuou xa en 45 camiños de titularidade municipal cun investimento que rolda o 1 millón de euros. Alberto Varela aproveitou ademais para anunciar o seguinte plan de asfaltados cun importe de 550.000 euros que botará a andar despois do verán. É un esforzo importante por chegar a todas as zonas do noso concello, en este caso, nestes novos plans asfaltados, como decías, foron 19 lugares os que viron mellorados o seu entorno. Pero isto é continuo. Hoxe estamos aquí presentando este plan de asfaltados que se rematou, pero agora xa se está traballando no seguinte, un novo plan de asfaltados que ao que se vai a sumar agora outros 550.000 euros para seguir mellorando todas as nosas infraestructuras, neste caso viarias. Ribadumia celebra a súa primeira mesa fronte á violencia de xénero. Ampliamos despois da publicidade. Aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. Ribadumia celebra a súa primeira mesa fronte á violencia de xénero. Trátase dunha ferramenta de coordinación entre os distintos actores implicados na loita contra esta lacra. Na xuntanza participaron representantes da administración a distintos niveis, Garda Civil e membros da comunidade educativa do municipio e do eido da saúde. Neste tipo de mesas faise unha radiografía de cal é a realidade do concello no referente á violencia de xénero, que necesidades presenta e que medidas compre tomar para o fomento da igualdade. Ribadumia segue avanzando no camiño da igualdade e da erradicación da violencia machista. Este luns celebrouse no Concello a primeira mesa de coordinación local fronte á violencia de xénero. Queremos que sea un paso máis precisamente para
a erradicar o que pode ser a violencia de xénero. Este tipo de mesas son un instrumento no que, ademais das distintas administracións, participan tamén representantes do CIM do Salnés ou da Garda Civil, tamén da área de Servizos Sociais Municipais, do Centro de Saúde e da Comunidade Educativa dos distintos centros de Ribadumia. O colectivo de educación é moi importante, como dicía antes, estamos traballando xa dende fai uns anos, porque creemos que precisamente dende esas edades tan tempranas vamos a ser moito máis conscientes e traballar sobre todo por unha sociedade máis xusta e máis igualitaria que o obxectivo. Neste tipo de mesas o que se busca é reforzar a coordinación das distintas partes implicadas na loita contra esta lacra. Creo que estamos precisamente todos os sectores e todos os colectivos do Concello de Ribadumia que podemos abarcar, e o que temos é que reforzar precisamente esa coordinación. Por lo tanto, entre todos nós, esta mesa o que ten que servir precisamente para sincronizar todas as sensibilidades. E apuntan que este tipo de mesas non son un mero trámite. Nestas mesas trátanse temas importantes, trátanse temas, Guardia Civil plantexou en anteriores mesas no Salnés certas deficiencias que se correxiron, que con vontade política están saindo a término. Entonces que saiban que non é isto un formalismo, sino que aquí imos plantexar cual é a realidade do Concello, cuáles son esas necesidades de mellora e que podemos facer cada un. Dende a subdelegación aproveitaron tamén para poñer en valor o papel fundamental dos corpos de seguridade e o CIN á hora de atender as víctimas. Tamén a importancia de implicar a comunidade educativa e do centro sanitario, fundamental, dixo, na detección e derivación de posibles víctimas de violencia de xénero. E a Deputación de Pontevedra entregou este luns as primeiras axudas ás agrupacións de protección civil. En concreto, foron 22 as beneficiadas por esta nova liña de achegas posta en marcha polo Goberno provincial. Dotada con 100.000 euros, repartiu subvencións comprendidas entre os 5.000 e os 2.000 euros para a compra de equipamento, ferramentas ou uniformes. A Deputación de Pontevedra repartiu 100.000 euros entre 22 agrupacións de protección civil de distintos concellos da provincia. Trátase das primeiras axudas que a institución provincial deseña especificamente para estes colectivos. Agradecer, eso o digo en maiúsculas, e tamén demostrar como todos esos compromisos que se adquiren pasan á realidade. Aquí hai feitos que motivou que haxan agrupacións de 22 agrupacións de 22 concellos que esteades inda un pouco máis preparados para sair ante calquer dos moitos actos, eventos, cuestións que se vos plantexan. Así, as subvencións moveronse entre os 5.000 e os 2.000 euros, dirixidos a diversos investimentos para a adquisición de equipamentos de material para emerxencias, de EPIs, maquinaria de extinción de lumes, material sanitario, medios de telecomunicacións, equipos informáticos, ferramentas ou uniformes. Quiero agradecerle tanto a Luis como a Alejandro por abrirnos las puertas por primera vez y darnos esta ayuda a todas las agrupaciones, que es mucho de agradecer porque nunca la tuvimos y esperemos seguir teniéndola y apretándolos para ver si podemos tener unas pocas más. Estamos falando de que temos 22 agrupacións que poden velar todavía máis e mellor por a vida das persoas. Já hai un capítulo grande que vos sempre sodes os primeiros en chegar e os últimos en marchar, e o comprobamos os que andamos por toda a provincia en primeirísima persoa. Por eso que tamén é un motivo de satisfacción que xa vos vou poñendo cara a todos, porque non hai acto, evento do tipo que sexa que non esteades vos. López asegurou que a Deputación xa está a deseñar a segunda convocatoria desta liña de axudas. Vanse a facer matices, precisións, melloras, que é o que buscamos, que é en base ao que recollemos das distintas agrupacións que nos fostes trasladando. Esas aportacións, por favor, non deixedes de facelas, para recollelas xa na convocatoria, para seguir mellorando a parte burocrática, todo o que implique que a vos sexa máis fácil. Entre as beneficiarias están as agrupacións de protección civil de Valga, Cambados, Vilagarcía, Meis, Poio, Caldas, Vilanova, Cuntis, Ribadumia, Portas e Moraña.
A Mancomunidade de Serra do Barbanza recibiu este luns da Xunta un total de 177 contedores para a recollida selectiva de papel e cartón e envases lixeiros. No acto, a conselleira de Medio Ambiente, Ángeles Vázquez, destacou a importancia de seguir apostando pola reciclaxe. A conselleira de Medio Ambiente e Cambio Climático, Ángeles Vázquez, fixo entrega esta mañá á Mancomunidade de Serra do Barbanza dun total de 177 contedores para a recollida selectiva de envases lixeiros e papel e cartón. Foi un acto que asistiu o actual presidente da entidade e alcalde de Brión, Pablo Lago, quen destacou os avances no servizo dende a súa adhesión a Sogama. Dais as gracias aquí á conselleira, que vou pasar a palabra unha vez máis por permitirnos entrar en Sogama fai 3 meses. Estes 3 meses xa se van mellorando cousas, queda moito por facer, pero a verdade é que despois dun modelo caducado e dun modelo penalizado por Europa, pois permitirnos chegar a onde estamos a día de hoxe, creo que foi un logro da Mancomunidade e un logro de todos os que estamos aquí. A entrega destes contedores é produto dun convenio de colaboración asinado o pasado mes entre a Mancomunidade e Ecoembes para fomentar a recollida selectiva, incrementando as porcentaxes de recuperación destes residuos. No caso da Mancomunidade, pois son un total de 177, tanto para envases lixeiros, plástico e bricks, como tamén para cartón e papel, que é fundamental, que pesa moito e ao final tonelada reciclada pois supón tonelada de ingresos. E non é o mesmo pagar 1.000 euros que recibir 1.000 euros e, polo tanto, sí que lle temos que dar unha mensaxe fundamental á cidadanía, que isto vai repercutir no seu bolsillo. No marco deste acordo, Serra do Barbanza comprométese a que os colectores non sustituirán a outros da súa propiedade e instalaránse na vía pública para incentivar a participación da veciñanza na reciclaxe. Saiban tamén que o Concello de Boiro abre un proceso selectivo para a confección dunha bolsa de emprego para a contratación laboral temporal de peóns de servizos varios para programas de integración laboral. O sistema de acceso será mediante concurso oposición libre e o prazo de presentación de solicitudes remata este venres. As bases da convocatoria poden consultarse na web municipal boiro.gal. As persoas interesadas en formar parte deste proceso deberán presentar as instancias e toda a documentación requirida mediante o rexistro xeral ou na propia sede electrónica do Concello. Máis cousas, as vacacións de Semana Santa están á volta da esquina e as previsións turísticas para o Salnés son boas, aínda que tradicionalmente neste período a xente soe decidir destino moi tarde. Este ano foron moitos os que fixeron con antelación a súa reserva. Coas previsións meteorolóxicas favorables, todo apunta a que nestes próximos días tamén serán moitas as reservas de última hora. A Semana Santa xa está aquí, o Salnés prepárase para facerlle fronte a un dos grandes picos de turismo fora da tempada de verán. Este ano as previsións son boas. No sector dinse xa satisfeitos, tendo en conta que desta volta son xa moitas as reservas que están tramitadas, algo pouco habitual na Semana Santa, cando a maioría dos visitantes prefiren elixir destino a última hora, tendo en conta tamén a previsión meteorolóxica. Normalmente Semana Santa sempre era a tendencia de empezar a reservar un pouquiño a semana anterior, 2 semanas antes, un pouquiño a xente dependendo do tempo, e este ano teño que decir que a verdad que a xente se aventurou a reservar moitísimo antes. Debe ser que con tanta chovia que tivemos e que viron un pequeno raio de sol xa se animaron a reservar, porque a verdade é que xa está nos prácticamente estamos ahora mismo 80% e a previsión vai a ser moi boa. O Grove, como é habitual, é un dos destinos clásicos. Aquí agardan tamén que nestes próximos días entren máis reservas, á vista tamén de que o tempo vai acompañar nesta Semana Santa. Ademais diso, dende o Concello poñen a vista tamén no convulso contexto internacional que favorece o turismo interior e destinos como Rías Baixas. Creo que hai circunstancias internacionales ahora mismo que van a facer de Galicia, Salnés e o Grove un destino turístico incluso máis relevante que estas últimas edicións. Desde a pandemia estamos sendo unha vila donde o turismo está tendo unha importancia crucial. A Semana Santa arranca xa o vindeiro día 29, domingo de Ramos, pero a meirande parte das reservas turísticas vanse concentrar, segundo explican dende o sector, entre o xoves 2 e o sábado 4 de abril. O Concello de Lousame presenta oficialmente a campaña Cernadas de Castro 2027, coa que busca promover a candidatura do cura de Fruime ás letras galegas. No ano en que se cumpren 250 anos do seu pasamento, buscarán reivindicar a súa figura como precursor do galeguismo.
Lousame realiza unha forte aposta para impulsar a candidatura de Cernadas de Castro ás Letras Galegas de 2027. O Concello vende poñer en marcha unha campaña de difusión desta figura para que a Real Academia Galega recoñeza o seu papel como precursor do galeguismo no 250 aniversario do seu pasamento. Cernadas de Castro non é pasado, Cernadas de Castro é a orixe. Porque en pleno século XVIII, nos séculos oscuros, el defendía a Galicia, el defendía o galego, defendía a nosa identidade. Facía unha actitude heroica, porque el xa pensaba en Galicia cando casi Galicia xa estaba por pensar. E iso é algo que non podemos esquecer. E iso é algo que temos que seguir reclamando día tras día e ano tras ano. Hai nomes na historia que son recoñecidos e outros que continúan agardando ese recoñecemento. Cernadas é un deles, é un dos que continúa agardando que Galicia mire cara a ele e que a Real Academia Galega lle dé o recoñecemento que merece. Estamos falando do precursor do galeguismo, e o digo con letras mayúsculas, o precursor do galeguismo. Outros viñeron despois que ele e fixeron un traballo memoriable, pero antes de todos estivo ele. E iso, na historia, ten que ter un lugar. No acto de presentación da campaña, o xornalista e escritor Manuel Rivas Troitiño realizou a doazón dos 7 tomos orixinais das obras completas de Cernadas aos veciños de Fruíme, representados polo Concello de Lousame para manter vivo o seu legado. O acto rematou coa proxección do vídeo promocional da candidatura do realizador noiés Luís Avilés e a interpretación de 3 poemas musicalizados do autor. E o Concello da Pobra volve poñer en marcha unha nova edición do programa de envellecemento activo. Componse de musicoterapia e talleres de memoria impartidos pola Cruz Vermella no Centro Sociocomunitario. Os cursos de envellecemento activo e musicoterapia son xa un clásico da programación do Centro Sociocomunitario da Pobra, que busca previr o deterioro cognitivo e garantir unha maior calidade de vida da poboación a medida que vai cumprindo anos. O que se trata basicamente de mellorar a calidade de vida das persoas maiores, mellorar a calidade de vida. Para que? En primer lugar, pois para que as persoas maiores continúen vivindo no que é o seu entorno, o seu barrio, na súa casa, o maior tempo posible. Eso é fundamental. En segundo lugar, pois para que poidan ser independentes para realizar o que se lle chama as actividades básicas da vida diaria, pois o que é alimentación, vestido, aseo, que o poidan realizar dunha maneira independente. E con eso, pois, conseguimos que aumenta a súa autonomía, o seu benestar persoal e, en definitiva, a súa calidade de vida. E con eso que se consigue tamén? Pois tamén que se consigue evitar situacións de illamento na sociedade que se está dando moito e vai a ir en aumento. As actividades desenvolveránse en 2 semestres co parón de verán por medio. As inscripcións xa están abertas e, como en anteriores edicións, o éxito de participación está garantido, polo que xa se ampliaron os grupos. Un programa moi enriquecedor e un programa moi dinámico donde consta de 2 actividades fundamentais. Un é o programa Actividades Envellecemento Activo, que é impartido pola Cruz Vermella e donde as actividades son variadísimas, dende teatro ata baile, ata efemérides concretas, como pode ser o Día das Letras, os Maios, o Samaín, e despois unha actividade concreta vinculada máis á música, que é musicoterapia, que é impartida por Ignacio Crespo. Decir que ano tras ano pois vamos aumentando os grupos, xa son 3 grupos os de musicoterapia. O programa conta co financiamento da Deputación da Coruña, que achega unha axuda de 7.000 euros para a súa posta en marcha. Ribeira presentou este luns o cartel da Semana Santa. O programa incluirá numerosos actos litúrxicos organizados pola Unidade Pastoral coa colaboración do Concello e da Asociación de Amas de Casa e a Asociación Cultural Alfaia. Esta mañá presentábase en Ribeira o cartel da Semana Santa, marcado nesta ocasión polo dor da guerra e a pobreza. As celebracións relixiosas deste domingo coa bendición de Ramos marcarán o inicio da programación, que terá continuidade ao longo de toda a semana, que terá especial énfase en Xoves Santo coa celebración da última cea e o lavatorio de pés, e a continuación a procesión do Paso. Como todos os anos, decir que será a misa ás 7:30 da tarde e que todas aquelas persoas que queiran
participar nesta procesión, decirlle que temos traxes a disposición e que se poden anotar ou vir o que é o día 31 ás 9 da noite ao recinto do grupo escolar para os ensaios que temos previos a ese día. Xa o Venres Santo, os actos arrancarán cun Vía Crucis con saída ás 10 da mañá dende a Santa de Moldes ao Miradoiro da Curota, para continuar co sermón do encontro ás 12 na Praza da Igrexa, e xa pola tarde coa celebración da Paixón do Señor, o desencravo e a procesión do Santo Enterro. Os momentos máis esenciales son a celebración dos xoves, venres e sábado, non? O que é o Triduo Pascual, pero pola tarde, despois da celebración da Pasión, temos o sermón das 7 palabras e o sermón do desenclavo. Suele ser cada vez, eu creo que algo máis conocido e tamén o que máis nas cousas que a xente participa moito, non? Dende o Concello animan a participar nos actos e vivir dende dentro a súa Semana Santa. A alcaldesa María San Pedro destacou o traballo da unidade pastoral e das distintas entidades colaboradoras para sacar adiante toda esta programación. A nos non nos queda máis que agradecer que fagan desta festa, desta celebración, pois, ademais de un acto de fe, pois algo que tamén trascende a todo eso, sino que tamén é unha tradición, un acto cultural, un acto que fai parroquia, que fai pobo, e no que, pois, todos, independientemente, moitas veces, do pensamento que teñamos, pois somos benvidos e somos convidados a participar pois das actividades que en este caso, pois entre a UPA e o Concello de Ribeira se van a levar a cabo. 250 persoas deronse cita este domingo na xuntanza de maiores do Concello de Lousame. Como en anos anteriores, esta sexta edición celebrouse no restaurante O Trapeiro e contou coa animación musical do dúo Aires de Broña. Ademais do alcalde Esteban Ares e demais membros da corporación, o encontro contou coa presenza do xerente do Consorcio Galego de Servizos de Igualdade e Benestar, Perfecto Rodríguez. Nos seus discursos, os representantes das administracións local e autonómica recoñeceron a importante labor da terceira idade como un dos piares da sociedade, e aí a importancia de seguir a organizar esta xuntanza pros maiores de 60 anos para que poidan seguir gozando dunha xornada de confraternidade como esta. A Deputación da Coruña entregou os premios do deporte no transcurso dunha gala que tivo lugar no Teatro Colón da Coruña. O acto, que reuniu a centos de deportistas, clubes e entidades colaboradoras, serviu para recoñecer o traballo e os éxitos do deporte a nivel provincial. O Teatro Colón na Coruña foi o escenario elixido para a celebración da cuarta edición da Gala dos Premios do Deporte da Deputación da Coruña, na que se recoñeceu a deportistas, clubs e entidades da provincia polos resultados acadados ao longo do pasado ano, así como tamén pola súa traxectoria. A todos aqueles que o fan posible, que non é a Deputación, que o que fai é a parte fácil, a parte administrativa, pero a todos aqueles que de verdad o viven persoalmente, teñen que costear ás veces con seus avais, pedir préstamos persoais para lograr acabar a tempada, aqueles que chaman ás portas para buscar financiación, aqueles que venden rifas en Navidad ou cando toque, aqueles e aquelas que levan hasta roupa a súa casa para que teñan os rapaces e rapazas esa roupa para o fin de semana de competir. A todos e a todas, un enorme coñecemento e un enorme aplauso e moitísimo cariño. Moitas gracias. Os premios máis destacados, os de mellores deportistas, tanto feminino como masculino, foron para María Sanjurjo, campeoa de Europa de hóquei sobre patíns, e Lucas Yáñez, campeón de Europa senior de patinaxe artística, respectivamente. Na categoría de promesas, os premios foron para os atletas Aitana Capeáns e Hugo Zuluaga. En deporte adaptado foi distinguida para a ciclista María Xosé Pose e o nadador Jacobo Garrido, mentres que os premios aos mellores deportistas veteranos recaeron en María del Mar III e Amador Pena. Tamén foron recoñecidos o Parrulo de Fútbol Sala, o Club Ciclista Padronés e o piloto Luis Penido. No transcurso da gala tamén se entregaron 2 premios de honra aos atletas Javier Gómez Noya e Iván Raña pola súa traxectoria. E recoñeceuse tamén a firma Estrella Galicia polo seu apoio incondicional ao deporte. E volve Ponte Andadas e faina ademais cunha proposta dar a volta a Pontevedra. Os organizadores teñen preparados 8 roteiros que apostan pola combinación de saúde, patrimonio e sostibilidade. A fórmula, dende logo, gusta. O ano pasado participaron máis de 1.400 persoas.
unhas andainas que teñen, eu creo que un doble obxectivo. Primeiro, ensinar a capacidade e a potencialidade que ten Pontevedra, non, descubrir o noso patrimonio cultural, tamén inmaterial, tamén natural. O segundo dos obxectivos é traballar con ese obxectivo que temos neste concello, que é promover un estilo de vida saudável. Este ano pois vamos a tratar, vamos a chamar Volta a Pontevedra, é dicir, vamos a tratar de cubrir todo o perímetro do que é Pontevedra, coas andainas salendo do centro, algunhas delas, e tratar de facer como unha especie de queixiño e ir dándolle a volta a toda Pontevedra. Bueno, conocendo as parroquias, parte das parroquias, non sempre ir pola mesma parroquia, senón igual tocar 2 ou 3 parroquias, que iso tamén é moi importante, non? Os trazados propostos cobren distancias de entre 10 e 14 kilómetros. A primeira andaina terá lugar este domingo, día 29, cara á parroquia de Lourizán, no límite co concello de Marín, un percorrido que se ofrecerá con vistas panorámicas da ría e da cidade. O calendario inclúe rutas pola Parda Cabanas o 10 de maio, Marcón o 31 dese mes e Mourente o 14 de xuño. Tralo parón do verán, o Ponte Andadas volve coa ruta Bora Lérez o 20 de setembro, Xeve o 18 de outubro e Verducido o 8 de novembro. A última andaina celebrarase o 29 de novembro en Campañó, rozando o concello de Pollo, e terá ademais un carácter solidario. Os participantes poderán aportar produtos non perecedoiros para as campañas de Nadal. Ademais da saúde e o patrimonio, Ponte Andadas 2026 aposta polo coidado do medio ambiente. Así, en cada andaina entregarase material aos participantes como luvas e bolsas para ir recollendo plásticos e lixo durante o percorrido para manter os montes limpos. As persoas interesadas en participar deben inscribirse antes do xoves previo a cada ruta. A cota de participación é de 2 euros por andaina, que se poderá aboar mediante Bizum ou transferencia bancaria á banca. As inscripcións poden formalizarse a través do correo electrónico ponteandadas@gmail.com ou no teléfono 625 48 26 36 ou de xeito presencial na tenda Naturcamiña, situada nas galerías da Peregrina número 3. Pois así, con esta proposta das Ponte Andadas marchamos por hoxe. A actualidade, xa saben, continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Graciñas por estaren aí, adeus.